Ola, boas tardes a todos. Bueno, en primeiro lugar, como non, agradecer sinceramente e profundamente a invitación do Consello da Cultura Galega de sección de Patrimonio a estes encontros, especialmente a Iago Seara e Rebeca, que sei que levan moito tempo traballando nestes temas e a verdade é que é algo necesario e de valorar, porque sei o traballo, vamos, vindo un pouco a Rebeca, sei que lle está dando moito traballo moitas veces isto e, bueno, espero que valga para eso, para concienciar do patrimonio que temos en Galicia. En este caso, o que imos falar hoxe é de un tema que creo que, aínda que é coñecido, non é tan valorado como debería. É un pouco a idea principal que querería hoxe suliñar nesta presentación, máis que a nivel, digamos, académico, científico, é simplemente unha idea, é a cantidade, a riqueza do pasado alto medieval que temos en Galicia, no noroeste, a nivel de igrexas, é un patrimonio que en moitos casos é moi superior ao que hai en outras zonas da península e incluso en outras zonas de Europa. É curioso que sempre se fala, bueno, pois, cando se pensa na arte típica galega, se fala do barroco, do románico, pero realmente hai un patrimonio da alta idade media moi interesante e que está todavía, merece un estudio máis profundo. Outra cosa que quero dicir antes de empezar é que gran parte do que se vai dicir aquí, ainda que vou falar eu como director do proxecto, é en colaboración estreita, bueno, tanto con Jorge, pero Jorge vai falar da súa parte, como con Rebeca. De feito, moitas das diapositivas están tomadas do traballo directo de Rebeca, que é a colega máis cercana neste proxecto. Bueno, en primeiro lugar, antes de comezar a falar do que é o proxecto, o que estábamos dicindo, por que pode ser interesante estudiar, por que creemos que pode ser interesante estudiar as igrexas altomedievais? Como dicía, é un tema que non é demasiado coñecido en Galicia. É verdade que están, dende un punto de vista da historia da arte, están os traballos de Manuel Núñez, sobre todo a súa tese de 1978. Despois, Ramón Izquierdo Perrín ten tamén un traballo moi importante do ano 1993, o Manual de Hércules Edicións. Son, digamos, as achegas máis importantes ao que é a historia da arte altomedieval en Galicia. Dende entón, aínda con pequenas excepcións, non se ten feito unha visión global deste tema. Despois, por outro lado, como lle chamei un pouco a esta presentación, o problema do estudio das iglesias altomedievais é que, efectivamente, está nunha zona un pouco de ninguén. Tradicionalmente se tiña estudiado desde o punto de vista da historia da arte, pero é verdade que a arqueoloxía ten moito que dicir neste tema e cada vez máis hai excavacións de iglesias altomedievais. Un pouco, creo que desa maneira, falaba outro día con David Chao, un profesor de arte, recoñecía que os historiadores da arte dun modo un pouco inconsciente se teñen retirado un pouco do tema da alta idade media, o cal é unha mágoa, porque efectivamente é moi necesaria a aportación da historia da arte, de moitos puntos de vista que poden coñecer moitísimo mellor a arquitectura, a arte, o estilismo, a decoración, a escultura, que o mellor que un arqueólogo. O ideal, obviamente, é a colaboración entre a arqueoloxía e a historia da arte. E, por suposto, despois, entre os historiadores que estudian os textos. A rica documentación galega dos séculos altomedievais, que tamén falaremos un pouco dela, aínda que non é o centro desta presentación. Entón, o que quereríamos, sobre todo, é tamén suliñar o interesante que é a colaboración entre distintos puntos de vista, que é quizáis o que non se ten feito ata o momento. Hai estudios de historia da arte, hai estudios de arqueoloxía, hai estudios da documentación, pero non se teñen, digamos, metidos en común, intentar velos en conxunto. Entón, nese contexto, se plantea este proxecto. O proxecto ten un nome raro porque, disculpade, en inglés, porque é unha convocatoria europea que presentalo en inglés, entón, o acrónimo quedou un pouco estrano, que é ENCHAE, que é o acrónimo de Early Medieval Churches, History, Archaeology and Heritage, o sea, igrexas altomedievais, historia, arqueoloxía e patrimonio. É un proxecto que xa estamos no terceiro ano, queda un ano todavía de proxecto, que será o ano máis importante, porque temos que realmente xa recopilar todo, empezar a publicar os resultados. Entón, o que vou presentar aquí é un traballo en proceso. Non vou presentar todavía os grandes resultados, pero creo que sí as liñas principais. O obxectivo deste proxecto, como, bueno, disculpade un pouco toda a verborrea, pero o que quere, basicamente, como dicía, é comprender as igrexas desde ese punto de vista interdisciplinar,
para achegarnos mellor á sociedade que viviu, aos homes e mulleres que viviron en Galicia entre os séculos V e XI, é dicir, entre que acaba o Imperio Romano e comeza o que se chama a Revolución Feudal, o feudalismo e os inicios, aínda non, do arte románico, que se estenderá por toda Galicia. Entón, este proxecto o que plantea é, por primeira vez, xuntar todas as evidencias que existen sobre sobre edificios que existiron, mellor dito, na Alta Idade Media en Galicia. E, por suposto, hai unha dimensión patrimonial de poñer en valor, sei que é unha palabra un pouco complexa e problemática, usarei a un nivel de usuario básico, é dicir, intentar achegar á sociedade e, sobre todo, as comunidades locais, que son as que teñen máis presentes as propias igrexas que teñen o seu carón, intentar achegarlles o valor histórico, arqueolóxico e artístico que teñen eses edificios. Os membros do proxecto, digamos, por así dicilo, os membros que traballamos máis directamente no proxecto, o profesor Marco García, que está aquí presente, bueno, estamos todos, Rebeca Blanco e Jorge Sanjurjo, e máis eu. Pero despois contamos con moita axuda de asesores científicos externos de outras universidades e tamén quero dar as gracias, e probablemente me queda xente aquí, a moitos amigos e compañeiros que colaboraron neste proxecto e siguen colaborando en distintas facetas, como, bueno, José Costa, Leticia López, César González García, Francisco Alonso, Mario Cotelo, Mario Fernández Pereiro, etcétera. Bueno, por dar unha visión moi global, o proxecto ten tres fases. Unha fase que é de prospección, é dicir, a búsqueda de todas esas evidencias que decía, unha fase de análise, unha análise arqueolóxico, sobre todo, de esas evidencias, e despois unha fase de divulgación, como dicía, que polo momento se concreta nun perfil de Facebook, esperamos ter unha web pronto disponible, e despois, bueno, a difusión de todos os resultados en publicacións, etcétera, e congresos. Ben, entrando un pouco en materia. A primeira parte, a recopilación desas evidencias. Bueno, como dicíamos, é un traballo interdisciplinar, polo cal temos usado primeiro as fontes escritas. Non vou determe nisto porque non é o tema do encontro, pero o que quero dicir é que tamén en Galicia temos unha riquísima documentación alto medieval, principalmente de documentación monástica, na que se reflexan moitísimas iglesias, din as palabras eclesia, basílica, aula, nos documentos entre os séculos IX e XI. Hai moitas referencias a esas iglesias, moitas delas non existen actualmente, é dicir, non temos a iglesia alto medieval, si temos a iglesia románica ou a iglesia barroca en riba, pero danos unha idea da densidade destes edificios que debeu existir. Por outro lado, temos as fontes materiais. En fontes materiais vou falar un pouco dun modo moi global das fontes que son de arte, é dicir, o que habitualmente entendemos por arte, é dicir, restos de capiteis, arquitectura que está en pé, as ventanitas seminadas, bueno, diversas manifestacións típicas deste período, e despois o que habitualmente se entende como arqueoloxía do estudio arqueolóxico, dende un punto de vista, dun enfoque arqueolóxico estratigráfico desas evidencias. Dentro do que son as excavacións, as iglesias teñen sido obxecto de excavación dende fai moitos anos en Galicia. De feito, é probablemente un dos orixes da pouca arqueoloxía medieval que ten existido en Galicia son as iglesias. Principalmente aquí en Santiago temos un dos mellores exemplos nas basílicas prerrománicas que existen e o mausoleo de Santiago, pero despois temos excavacións emblemáticas como as que fixo no seu momento Manuel Chamoso Lamas ou Xosé Carrotero, que son, por exemplo, o caso de Adrobello, que está en Nogrove, cerca, é unha interesante factoría romana, probablemente de Salazón, a que se ten superposto despois unha iglesia con a súa necrópoli de época supostamente visigótica, aínda que non queda moi claro todavía a cronoloxía. Outro caso excavado por Rodríguez Colmenero é o Oratorio de Ubigo, en Blancos, despois veremos algunha foto. Temos tamén a Basílica de Rebordáns, en Tui, onde tamén Chamoso Lamas fixo excavacións importantes nos anos 60. O problema destas excavacións é que estaban feitas, na maior parte dos casos, en época que se soe dicir preestratigráfica, é dicir, antes de que o método Harris e o análise estratigráfico dos vestixios se fusera realmente de moda ou fora a regla común dos arqueólogos. Entón, temos moi poucos datos destas excavacións, datos moi superficiais, moitas veces non sabemos realmente en que nivel se atopa o que se dedique a iglesia, se superpón
verdadeiramente a outros niveis anteriores como o romano, hai un hiato, é dicir, hai moitos interrogantes nese aspecto, pero, bueno, sin dúbida é unha información moi interesante. E despois temos todo o que dicía antes de un modo global, os vestixios que se soen considerar dende o punto de vista da arte, de historia da arte. Hai moitas iglesias que conservan restos desta época alto medieval. Por exemplo, temos en Setecoros, obviamente a iglesia é posterior, é barroca, neoclásica, pero en Setecoros han estes famosos capitéis que están expostos no Museo de Pontevedra, de época supostamente sueva. Ou temos tamén algunhas xoiñas como San Sés de Francelos en Ribadavia, San Martiño de Pazó en Allariz, Santa Eufemia de Ambía. Bueno, a lista de edificios prerrománicos non é despreciable, non é enorme, pero non é despreciable tendo en conta o difícil que é encontrar este tipo de edificios en outras zonas da península e de Europa. En San Estevo de Calvor hai un capitel moi interesante, probablemente de finais do século VIII. En Amiadoso temos unha peza romana reaproveitada, dada a volta a esculpir probablemente no século X. Temos, en fin, moita riqueza. Aquí poño moitas máis iglesias que existen, pero, bueno, o listado agora non podo poñelo inteiro, pero veremos agora un mapa. Entón, despois desta recopilación, que levou uns cantos meses de traballo, tanto de fontes documentais como de fontes artísticas, unimos as dúas bases de datos para volcalas nun sistema de información xeográfica, basicamente unha base de datos que ten asociado un mapa, é dicir, podes visualizar xeográficamente a información. Polo momento, isto habería que actualizalo, fai xa unos cantos meses, tiñamos uns 472 casos, obviamente con distinto nivel de fiabilidade, algúns son simplemente referencias a pequenos achádegos de cerámica, en outros casos son verdadeiramente evidencias claras de unha iglesia. Pero, digamos que o corpus total de evidencias de grado medio e grado alto son 472, que é moi grande. Aquí temos un mapa no que se verían todas esas evidencias. Unha cousa moi interesante é que a metade destas evidencias, máis ou menos, veñen das fontes documentais e a outra metade veñen das fontes materiais. E unha cosa que me chama a atención é que non hai prácticamente solapamento entre as documentais e as materiais. Isto, na miña interpretación, indica o que realmente indica é que o que temos, o que traballamos é un número moi, moi, moi pequeno do que realmente existiu. Porque, de modo que prácticamente traballamos con, obviamente, co que o azar, coa sorte, deixounos hoxe en día. Se superpoñemos tanto o escrita e a material, o feito de que tan só en, creo que en 20 casos, se temos as dúas fontes, tanto escritas como materiais, falando dunha mesma iglesia, indica que probablemente o número de iglesias que debiu existir é moi, moi, moi superior. Con esta recopilación poderíamos facer moitas cousas, pero non imos entrar. Poderíamos ver, por exemplo, a distribución das igresiñas ao longo, por exemplo, dos ríos. É moi clara, especialmente en torno ao Miño. Hai o que na época, sobre todo, Alta Idade Media, século IX, X, chamaron tamén a Ribeira Sacra, xa empezaba a formarse, máis no Sil, pero tamén en torno ao tramo medio do Miño. E despois hai unha certa relación entre as igrexas e as antigas calzadas romanas. Este é o mapa que propón Colmenero, editado polo Consello, precisamente, e hai unha certa relación tamén entre as vías principais e a distribución destas igrexas. Outro tema que estudaremos un pouco máis adiante é o tema do papel que tivo a igrexa como articuladora do territorio. Sabemos que en Galicia o poboamento é un poboamento que tende a dispersión. As iglesias, a diferencia de outros lugares, tiveron en Galicia un papel central para articular os pequenos núcleos de poboamento, o que despois creouse como a parroquia. Creo que podemos dicir que xa na Alta Idade Media ese papel central da iglesia está configurándose. É un tema realmente que é interesante, porque neste caso a parroquia, como ben sabedes, en Galicia é algo máis que un territorio, ten unha connotación comunitaria, espiritual, etc., moi profunda. Outra cousa que se pode ver xa simplemente a simple vista con esta recopilación é que hai unha gran parte das igrexas que temos constatadas materialmente que se superpón a estructuras e xacementos previos, normalmente de época romana. Este é un dos temas principais de estudio, é dicir, que pasou? Abandonouse, digamos, o asentamento romano, habitualmente unha vila, unha factoría, etc., e inmediatamente se construíu a iglesia. Existe unha época de abandono entre ambos
tipos de asentamento. É dicir, é unha pregunta que é interesante e todavía non hai unha resposta clara. Probablemente é máis complexo do que podemos dicir, non? A idea de continuidade e ruptura. Pero, polo momento, vemos que non é sempre tan lineal como se ten crido. É dicir, acaba o Imperio Romano e inmediatamente se crea a Igrexa coa súa necrópole. Bueno, entón, imos entrar xa no que é a parte máis arqueolóxica do proxecto. Aquí chamamos prospección arquitectónica. O que buscábamos nesta parte, unha vez que tiñamos todas estas evidencias recopiladas, o que estábamos intentando é averiguar cantas destas igrexas conservaban muros que estaban todavía en pé dende época alto medieval. É dicir, que muros que son previos ás posibles reformas de época románica, barroca, etc. É un tema que todavía non se tiña estudiado en Galicia. Entón, o que fixemos é dividir en 3 zonas de estudio o total de evidencias, porque era imposible abarcar todas. Unha é a que chamamos a zona de Lugo, que é esta, outra é a zona de Ourense, sería esta, e outra é a zona de Iria Deza, que é esta, a terceira. Entón, comezamos unha labor de, bueno, pois basicamente patear en coche e ir visitar igrexas. A verdade é que é unha parte moi bonita do proxecto. O que facíamos é unha inspección visual, tratando xa dende o punto de vista estratigráfico, pero dunha forma un pouco rápida, tratar de identificar se quedaban restos de paramentos que poderían ser de época alto medieval. Nesto, obviamente, Rebeca foi a que levou a iniciativa, pero nós mesmos fomos aprendendo ao longo do tempo, porque para identificar estes paramentos necesitas ver outros paramentos antes. Entón, realmente, ata que non levas un número de iglesias, non empezas a familiarizarte e dicir, isto sí, isto parece ser que un muro anterior á época románica, etc. Aquí temos un par de exemplos. Estas son as fichas que íbamos enchendo cada vez que íbamos a unha igrexa. Aquí temos algunhas fotos destas fases. Fixemos 3 campañas, máis ou menos todas ao longo do 2014. En esas 3 zonas inspeccionamos non solamente as iglesias, tamén enterramentos, necrópolis, etc. E despois, por así dicirlo, o resultado desta prospección, aínda que hai obviamente toda a información que sacamos é moi interesante, o resultado principal é que desas 3 zonas de estudio, polo menos 22 igrexas conservan paramentos prerrománicos, é dicir, previos á época románica. É un número non despreciable. Moitos deles, algúns deles se sospeitaba xa que podía existir, pero outros, por exemplo, o caso de San Xulián de Pontecesures ou o caso de San Martiño de Armental non se coñecían, son inéditos. Isto, obviamente, son solamente as 3 zonas de estudio. Probablemente, se estendemos a toda Galicia, poderíamos atopar, pois, o mellor un número semellante, ainda non sabemos. Entón, partindo deses 22 igrexas que temos detectado, o que fixemos foi plantexar unha distinta estrategia para cada unha delas. Non podíamos, obviamente, facer un estudio profundísimo de cada unha delas, das 22, pero sí podíamos combinar metodoloxías. Entón, algunhas delas son iglesias que están en pé, como dicía, outros son, en 2 casos, como o caso de campamento romano, o xacemento, mellor dito, de Cidadela, e o de Santa Comba de Louro, son xacementos arqueolóxicos, é dicir, escavados, non son igrexas que están en pé, por así dicirlo. O resto sí son igrexas que se manteñen en pé actualmente. En algunhas delas fixo especialmente Rebeca, un estudio estratigráfico por medio do que se chama arqueoloxía da arquitectura, ahora direi brevemente en que consiste. En outro caso, fixemos datacións, intentamos tomar datacións especialmente dos morteiros, é dicir, por así dicilo, o conglomerado, o tipo de, entre comillas, cemento que se usaba para construir estas igrexas. Deso encargouse principalmente Jorge, que falará delo despois. Usamos 2 métodos, principalmente a luminiscencia ópticamente estimulada, que despois falará Jorge do que é, pero tamén usamos o carbono 14 para tratar de calibrar se esas datacións eran correctas. Bueno, isto é un pouco dentro deste tipo de análise, como dicía, fixemos a lectura estratigráfica, os morteiros, e despois falarei da cronotipoloxía. Bueno, a lectura estratigráfica, que é o que estaba dicindo sobre a arqueoloxía da arquitectura. A arqueoloxía da arquitectura é unha disciplina que aplica o estudio arqueolóxico, que se basa principalmente na estratigrafía, pero non só, é dicir, a visión da arqueoloxía ao estudio dos alzados, é dicir, aplicar o mesmo que se aplica no subsolo a un xacemento arqueolóxico, se pode aplicar a un paramento. Son as mesmas reglas, é dicir, principalmente a regla de anterioridade ou posterioridade. O que está anterior
en principio, debe ser, o que está, perdón, máis abaixo, neste caso, debe ser, por lógica, máis antigo que o que está máis arriba. Obviamente, hai excepcións para todo isto, máis complexo, pero digamos que esas son as reglas básicas do que é a estratigrafía que puso Harris no seu momento, nos anos 70. Xa tiñamos algúns precedentes, por exemplo, o caso de San Martiño de Prado, estudiado por Santiago Feijó, que está en Lalín. Bueno, pues neste caso continuamos adiante, outras iglesias que están preto de San Martiño de Prado, como San Estevo da Barcia. Podedes ver os distintos colores que, bueno, neste caso Rebeca, trata de identificar os paramentos que son máis antigos. En este caso, despois confirmaremos se son ou non verdadeiramente altomedievais, pero neste caso, en moitos deles, podemos ver que son paramentos que están antes da reforma románica, polo cal, obviamente, por lógica, son prerrománicos, ¿no? Por así dicilo. Aquí temos a matriz de Harris, chamase así, é unha forma de relacionar as distintas unidades, as distintas fases dese edificio, para poñer precisamente esa liña de tempo que vos dicía de anterioridade e posterioridade, que é máis antigo, que é máis moderno, e así é unha convención entre os arqueólogos para poder entender cal é a evolución deste edificio. Temos moitos exemplos, de feito hai 15 lecturas estratigráficas, cada unha delas pues, obviamente leva o seu tempo de traballo, aínda que intentamos facelo dun modo máis áxil, é dicir, centrarnos especialmente na fase alto medieval, pero necesitas ter unha visión completa da historia do edificio para poder asegurar que unha fase é máis antiga que alto medieval. San Xoán de Palmou, tamén na zona de Iriadeza, etc. Bueno, pasamos, entón, a... Bueno, isto non vou determe nisto porque falará Jorge despois. Como dicía, outra parte é a análise de datacións de morteiros, que a través da recollida dos morteiros, especialmente nas xuntas entre as distintos sillares, intentamos localizar, nos casos nos que non hai o famoso rejuntado de cemento, intentábamos localizar ese morteiro. Despois temos feito tamén experimentos e podemos recoller tamén morteiro incluso aínda que haxa resultado de cemento. Pero, bueno, en principio intentábamos buscalo naqueles casos que estaban sen recebar. A última parte deste análise arqueolóxico, que é o que aínda estamos agora, é o que chamamos a cronotipoloxía. É dicir, unha vez que temos o estudio deses 22 casos, intentamos dividir cada unha destas iglesias en distintos elementos, en distintos campos, para tratar despois de ver se hai relacións ou paralelos entre estas iglesias e se podemos, mellor, obter grupos. Por exemplo, aquí temos o caso dos paramentos de Iria e de Deza, o que, bueno, a mesma zona. Intentamos aquí San Martiño de Prado, Santa María de Bermés, San Xoán de Palmou, Barcia, e despois en Iria, Mártores, Pontecesures. Xa a simple vista se pode empezar a ver que hai certos parecidos entre algúns destes muros. Outros non, outros son totalmente distintos. Entón, usamos un distinto número de variables, que está aquí expresado, probablemente pido perdón porque non se ve moi ben, pero o que sobre todo buscábamos son as técnicas constructivas, despois o tipo de aparello usado no muro, o tipo de aparello usado nos esquinais, os aparellos das ventás, o tipo de... Bueno, isto todavía está en proceso de estudio, o tipo de roca e composición do morteiro, o ancho das nave, o ancho do ábside, a tipoloxía das ventás, a tipoloxía das portas, a tipoloxía da planta, o emprazamento, é dicir, se está nun valle, se está no alto dun cumio, se está nunha zona preto dun río, eso tamén son variables que se poden estudiar, é dicir, o emplazamento da iglesia na paisaxe. Despois, tamén colaboramos con un arqueoastrónomo para tratar de ver se a orientación das iglesias, é dicir, ten algún significado. Se o mellor a unha certa iglesia está orientada, aínda que non teñen que estar por lei canónica este-oeste, hai unha certa variación. E ás veces se pode detectar que esa variación é intencionada para buscar a saída do sol, por exemplo, no día do santo ao que está dedicada esa iglesia. Entón, tratábamos de ver se eso, como hipótese, se podía funcionar. E tamén a relación cos núcleos de población, é dicir, se a iglesia está preto dun núcleo de población, está fora del, e cantos núcleos de población había. Entón, isto é un traballo que temos feito con César, precisamente, o arqueoastrónomo que axudounos coa estadística, para ver se podemos agrupar entón, con todas esas variables as iglesias. Ainda estamos en proceso de reflexión sobre isto, pero sí comeza a verse algúns clústeres, grupos que son parecidos entre as iglesias. Por exemplo, chama a atención, efectivamente, que as da zona como Mártores, Pontecesures, están moi preto entre sí, teñen moitas variables en común. Tamén é interesante que algúns edificios
como, por exemplo, Santa Comba de Bande, aparecen relacionados, por exemplo, con Celanova, tamén que está preto. Un traballo que, bueno, temos todavía que darlle voltas, pero sí pode ser que existan algúns grupos máis potentes do que se tiña pensado. E para ir rematando, bueno, queda un pouco, para ir rematando vou contar algúns dos primeiros resultados do proxecto dun modo totalmente provisional, porque, de feito, esta creo que é a primeira vez que imos contar un pouco os resultados máis alá do plantexamento do proxecto. Tamén xa era hora porque levamos 2 anos e medio, así que haberá que comenzar a dicir. Moi brevemente, algúns dos casos, como dicía, o xacemento de Cidadela, que é un xacemento emblemático en Galicia, aquí escavou, se teñen formado moitas xeracións de arqueólogos en Galicia. Este sitio é moi coñecido por ser un campamento romano. Bueno, José Costa aquí presente poderá falar moito mellor da Legio Corts, bueno, non me lembro exactamente cal é, pero hai un asentamento romano militar entre o século II e inicios do IV ou finais do III. Pero despois existe toda unha recuperación deste lugar en época que se ten mal chamada xermánica, mellor é dicir tardantiga, alta idade media, que é moi potente, moito máis grande, moito máis extensa do que se tiña pensado. Habitualmente se consideraba como unha ocupación marxinal, é dicir, bueno, unha sorte de ocupas tardantigos, con perdón, é dicir, xente pobre, sen recursos, que se metía neste sitio para aproveitar os muros. Pero o que xa se tiña visto antes, e nós con este proxecto estamos realmente comprobando, é que a extensión de toda esta reocupación, por así dicilo, é moi grande, non está feita por persoas que non teñan coñecementos ningún de arquitectura, é dicir, obviamente as técnicas cambian, pero saben, prácticamente reedifican gran parte do campamento, saben usar as zonas que máis lle interesan, de feito están moi ligadas ás partes máis nobles do campamento, e o que xa se coñecía, se interpretaba como unha posible iglesia, que este ábside que vedes aquí, nos, ademais diso, pensamos que pode haber unha segunda iglesia, porque existe aquí outra posible estructura con forma de ábside, aparte de que hai unha serie de tumbas por aquí, e non sería descartable incluso que houbera outra máis, porque está todavía, falta moito por excavar. En todo caso, o que é interesante é que xa temos algunhas datacións de carbono 14, polo momento non temos datada a igrexa, pero sí podemos dicir que a finais do século IV se comproba polo carbono 14 que o xacemento, a parte romana, digamos, de militar, xa se tiña abandonado, e xa está comenzando a haber unha ocupación que, ademais, polo que sabemos polas cerámicas, é unha ocupación de certo nivel. Son capaces de traer cerámicas de importación, como as africanas, as focenses, que son cerámicas de certo nivel, certo estatus. Outro caso que é coñecido é San Martiño de Pazó. San Martiño de Pazó é unha igrexa que, bueno, bastante ben coñecida, e o que polo momento identificamos esta forma de construir prácticamente todo ata toda a altura do edificio, é dicir, toda a altura actual desta igrexa de San Martiño de Pazó prácticamente é de época alto medieval. Isto é moi interesante porque é unha altura perfectamente comparable a unha iglesia barroca actual, moi potente, por así dicilo. E a datación de carbono 14 que collimos neste lugar deu aproximadamente metade do século X, co cal máis ou menos se confirma o que se tiña pensado. O sea, habitualmente se consideraba que esta é unha iglesia deste período e, polo momento, a datación do morteiro parece confirmalo. Outro caso moi interesante é San Martiño de Armental, que está en Vilasantar, é unha iglesia que prácticamente non se coñece porque vista en principio non ten non chama demasiada atención, é iglesia feita en gran parte de mampostería, típica iglesia rural, non ten ningún valor que teña chamado a atención dos estudiosos. Sin embargo, nunha visita descubrimos distintos elementos moi interesantes. Por un lado, se conserva en toda esta zona do muro norte da iglesia, consérvase un tipo de paramentos feitos con sillares sillarejo, máis ben, de distinto tamaño, que non ten nada que ver co resto do edificio. E pensamos, pola estratigrafía, que é anterior á parte románica deste edificio. O resto do edificio, polos canecillos, etc., sabemos que probablemente é románico. Co cal temos identificado unha fase previa. No interior, tamén con a axuda de José Costa, identificamos un epígrafe, tamén inédito, está dado a volta, está reutilizado, é dicir, non está no seu contexto, no que se pode ler unha data que en latín, que basicamente traducido a anos actuais é o ano 871.
unha data moi interesante. Non parece que sexa unha lápida, en principio, penso que non é porque non ten, está ben a peza ben tallada, non falta nada. Probablemente eu penso que si é parte dunha dedicación ou polo menos fala dunha data relacionada cunha igrexa. Non sabemos se esta pedra ven desta igrexa ou ven de outro lado, pero é interesante que a Santa María de Mezonzo, que está moi preto, sabemos pola documentación que precisamente se fundou nese ano, está a 2 kilómetros de aquí, fundouse no ano 871. Co cal, é moi interesante, podemos pensar que este en relación, o mellor ven de Santa María de Mezonzo, o mellor é unha fundación satélite que se fixo á vez. E, por último, tamén identificamos unha ventanita, unha finestra seminada, típicamente alto medieval, tamén dada, posta reusada no muro interior, tamén era inédita. Neste caso, unha peza moi interesante porque nos está falando de que neste lugar, ou polo menos non neste lugar, nun entorno non moi lonxano, porque é a mesma tipo de pedra, existiu unha edificación alto medieval de certo nivel, non ten nada que ver con a igrexa actual, feita en mampostería, moito máis simple, por así dicilo. E despois a nosa sorpresa é a última datación de carbono 14 que obtivemos, estamos tratando de identificar no muro, deu un século VI, o cal é bastante temprano. Obviamente, o carbono 14 non está datando a construción da iglesia, o carbono 14 está datando falará Jorge despois deso, está datando ao momento no que a materia orgánica contida na terra, que a su vez está dentro do muro da iglesia, morreu, por así dicilo. O mellor esa terra sacarona de gran profundidade e por eso é moi antiga. Pero noutros casos estamos vendo que hai correspondencia entre o carbono 14 e a construción dos muros, co cal, temos que seguir investigando. Podría ser, dende logo, unha igrexa máis antiga do que se ten pensado. Un último exemplo é o de Santa Comba de Bande, que estamos agora en proceso de estudiar. Este é un caso emblemático, seguro que todos a coñecen, é unha das igrexas emblemáticas da arte visigótica en Galicia, porque, de feito, é un modelo a partir do cal se ten falado de outras iglexas como San Pedro de la Nave, en Zamora, Santa María de Melque, en Toledo, La Mata, alguna máis, incluso San Xoán de Baños, en Palencia. É dicir, hai unha serie de igrexas que se coñecen como cruciformes visigóticas. E para datalas se ten habitualmente usado Santa Comba de Bande porque é a igrexa que primeiro, unha das primeiras en estudiarse, hai un documento do ano 982 que di que facía 100 anos, é dicir, no 872, esa igrexa xa tiña 200 anos ou máis, que levaba abandonada 200 anos, por o cal habitualmente se consideraba que de finais do século VII. O caso, despois falará Jorge desto, é que as datacións que temos en combinación con unha serie de datacións que existían antes dos ladrillos, poñen na pista, isto obviamente todavía é unha hipótese, de que esta igrexa podría ser non do século VII, pero tampouco do século IX, como se ten argumentado en outros casos, senón finais do VIII, que sería unha época realmente sorprendente porque se ten considerado que no século VIII en Galicia, coa invasión musulmana, especialmente no sur de Galicia, non hai nada, hai debacle, non hai nada. O que teríamos, se isto se confirma, é que existe unha iglesia de gran calidade arquitectónica, moi semellante ás que se fan en Toledo nese momento, é dicir, de rasgos, entre comillas, ou si, non sen comillas, mozárabes, é dicir, xente con un coñecemento da arquitectura de influencia oriental ligada ao mundo islámico, que estaba aquí no norte construindo estas iglesias. Isto, a verdade, que podría ter moitas implicacións, pero, por suposto, estamos todavía pensando como interpretar todos estes datos. E a última, esta é a última dos resultados, no caso da Igrexa Bella de Louro, outra excavación que se fixo no Safaianos, a dirixiu Emilio Ramil, se pode visitar, está en Valga, está preto de aquí, a verdade que é un sitio moi bonito, interesante. Tamén, de novo, hai un xacemento romano e despois unha iglesia que se construye enriba na Alta Idade Media. O que temos obtido por agora, a falta dos resultados da luminiscencia dos morteiros, é un carbono 14 que nos indica que o chan, a primeiro momento de construción desta iglesia, andaría tamén en torno ao ano 800, finais do século VIII, primeira metade do século IX. Despois hai un incendio, que tamén é interesante, en torno ao ano 1000. Isto tamén de maneira, obviamente, hipotética, podería, ao mellor, poñerse en relación, con ataques, ao mellor, non tampouco é prudente dicirlo, pero, é unha hipótese. Por exemplo, ataques sabemos que esta zona sufriu ataques dos vikingos, dos normandos, é unha hipótese a valorar, é dicir, a destrucción desta iglesia nun incendio.
porque, de feito, a batalla de Fornelos ocorreu preto deste lugar, etc. Pero, bueno, a marxe destas hipótesis, o que é realmente interesante é que este tipo de forma de construir de Santa Comba de Louro é moi semellante a dous iglesias que están preto. Unha é a Capela dos Mártores, que se conserva en pé, un lugar tamén moi interesante, e outra é San Xulián de Pontecesures, que está prácticamente ao cruzar o río, ao cruzar o río despois de Padrón, está esta capela de San Xulián de Pontecesures, e ten a mesma forma de construir, o moi semellante. Entón, poderíamos, o mellor, comenzar a relacionar as datas e pensar que temos un tipo de taller constructivo funcionando nesta zona a inicios do século IX. Obviamente, queda moito traballo por facer e seguiremos traballando, buscando as datacións de luminiscencia ópticamente estimulada, ampliar o análise a toda a paisaxe das iglesias, publicar os resultados e tratar de facer máis divulgación. Pero a última parte desta charla, o que quería facer, porque creo que é o obxectivo destos encontros, é simplemente 3 pinceladas de reflexións sobre o que son as iglesias altomedievais, o marxe do científico e do académico, a nivel patrimonial en Galicia e para os galegos. Unha idea simplemente que temos, seguramente moitos de vostedes compartirán cando se visita unha iglesia, un lugar, é a sensación de que a xente do lugar, as comunidades, que realmente son os primeiros herdeiros máis directos dese patrimonio, teñen un sentido da propiedade da igrexa moito máis forte que outros elementos patrimoniais. Por exemplo, que un castro, que un castelo, ou que a igrexa sí é algo que realmente os veciños se ocupan, obviamente, de cuidar, máis incluso que o sacerdote, é dicir, o sacerdote é o que ven a facer a misa, pero a igrexa a cuidan os veciños, sempre hai esa persona que ten as chaves preto, que se encarga de limpala. Moitas veces non sería imposible acceder a ela se non hai alguén que a que te amablemente te ensina, e teñen esa sensación, pois realmente de que é un patrimonio. Eu creo que é interesante pensar que diferencia as iglesias, que a xente ten esa sensación de que sí é algo seu, a diferencia o mellor do castro ou de outros lugares, ou na Mámoa, que non lle afecta de outra maneira. É un tema interesante. Despois, o que dicía, temos constatado que en Galicia hai unha densidade altísima destes restos de iglesias prerrománicas, algo que debería ser valorado e debería ser tido en conta moitas veces, simplemente para darlle divulgación ou incluso para plans de potenciar o patrimonio en certas zonas. Pero o problema é, de novo, aquí estamos falando dunha inmensa cantidade de edificios, algúns deles están en estado moi lamentable. Aquí, este é un caso que, agora, afortunadamente, estáse xa traballando en Santa Eulalia de Palio, está en Lalín, si sai nos medios, é unha igrexa xa case protorrománica, que está en estado, cando nos fomos a vela, ten esta estrutura para protexela da chuvia e dos elementos, porque está prácticamente a punto de caer. Ahora sí, estáse a facer unha intervención, afortunadamente, pero o caso é que nestes 3 anos que levamos vendo igrexas atopamos, por desgracia, casos non tan fortes, pero sí semellantes, é dicir, edificios que xa están pechados, que están en ruínas, obviamente nun problema máis grave que é un problema que atinse a despoboamento do mundo rural, atinse os cambios da mentalidade, atinse a moitas cousas. Non é tan sinxelo como... Pero, creo que sí, todos os galegos debemos reflexionar como podemos gestionar todo isto, porque é un patrimonio moi grande, moi interesante. E nada máis, con isto acabo. Moitas gracias.